praia do altar. Pasaba horas mirando máis alá. Xa non se comentaba nada máis. Estaba espido como pariu a súa nai. Non falaba nin galego nin nada. Non quixo nin comer empanada. Xa non sabían que decir ou pensar. Tampouco que lle ían a brindar. Noite tras día non se movía. Miraba o mar todo o día. Marchará cando acabe o verán, pensaban, pero nada. Demoraba casa cola ben parada. De pé frente á playa. Non lle importaba nada. De pé frente á playa. Un día entrou un neno na taberna. Estaba nervioso, tremiñanlle as pernas. Dixo que vise o estranxeiro saltar no mar. Non deixou rastro, todo quedou sen explicar. Axiña empezaron os rumores. Cada día máis, cada día mellores. Que si era neto de Neptuno, medio peixe, medio home. Ou estaba escondido en San Cosme. O misterio resolveuse o fin de agosto. Cando apareceu nas redes o seu corpo. Foi unha gran decepción para todos. Renderonlle homenaxe ao seu modo. De pé frente á playa. Non lles importaba nada. De pé frente á playa. De pé frente á playa. Non lles importaba nada. De pé frente á playa. Temos unha chamada que queren falar contigo. Hola, boa tarde, con quen falamos? Saúdos, Xurxo, saúdos, Paco. Impresionante, esa voz que te delata. Estamos a falar con Xermán Viluba, tamén coñecido como Zimmer 103. Terra aquí en Lourenzá. Efectivamente, impulsor da Liga Galega de Billarda. E que, en fin, que seguro que estás conmocionado, non? Mafia de Lourenzá e mafia de Villapol xa, Paco, estou impresionado. Nada, que estaba escoitando isto, e bueno, cando dixeste ese tema de Lourenzá, bueno, daqui xa saliron moitos personaxes míticos.